O curso escolar, este en concreto que está rematando, é un curso sin maiores problemas, sin maiores complicacións, non tivo, por sorte, ninguna circunstancia que haxa que salientar, tampouco se avanzou nada en ningún dos puntos que para nós son importantes na cidade, pero tampouco se retrocedeu, un curso neutral. As grandes demandas que temos na Federación é a convocatoria dun Consello Escolar Municipal que sistemáticamente non se convoca dende hai moitos, moitos anos, que se traballe nas actividades, na participación do Concello, nas actividades extraescolares que se fan nos centros públicos e, por suposto, non podía ser menos que se avance nun modelo de comedores distinto do que temos. Nada de eso se fixo e eso temos que dicilo. É verdade que o tema dos comedores é algo que teñen como máis mastigado todos os diferentes activos políticos, non? E é verdade que parece increíble que, tendo todos tan claro, como despois repetimos sistemáticamente un modelo de catering que as familias non queren. Pero, bueno, tampouco temos o compromiso máis aló de que, en canto tomemos posesión, dito antes de mesmo de saber se iban tomar ou non, en canto tomemos posesión, falamos. Ben, xa tomaron posesión os que tiveron que tomala. Agora agardo que chamen canto antes. Que lle faga caso a educación en sentido amplo no Concello. A educación non é simplemente as competencias de mantemento dos colexios públicos. É unha parte que se pode resolver. Penso que en ese sentido que o mantemento ordinario está resolto, estáse facendo un xeito fluido, pero educación é moito máis. Educación é participación veciñal de todo o mundo, de todas as institucións, de todas as organizacións, todas as asociacións no deseño educativo da cidade. Educación é participación do Concello. E participación, agora xa que somos todos maiores, podemos decir, significa diñeiro. Compostela é o único concello de todas as cidades galegas que non pon ningún céntimo para as actividades extraescolares dos seus veciños máis novos, non? E as cidades, podemos falar de centos de miles de euros que poñen noutros casos, non? E mesmo concellos moito máis pequenos están poñendo tamén, están apostando por unha actividade que favoreza a conciliación. Entón, o primeiro é sentarse, ter un departamento de educación que realmente teña o tamaño suficiente para afrontar, que sabemos que esta última legislatura tamén foi un dos grandes problemas, as desgracias personais que pasaron ese departamento, que influíron evidentemente, pero bueno, dotar ese departamento do personal suficiente, dos medios suficientes e das ganas suficientes para facer desta cidade o que se di que é, pero realmente non callou, unha cidade educadora, unha cidade da infancia, unha cidade na que se poida pensar que a educación é moito máis que parchar persianas ou lavabos.